Claro, os vigueses pagaron os erros defensivos, aínda que o partido puido ser outro ben distinto se o colexiado Miranda Torres pitara penalti nesta acción de Raúl López sobre Canovio, cando o uruguaio encaraba a Contreras. Puido ser a xogada clave, o marcador aínda reflectía un empate a cero. Primeiro tempo aberto. O Celta postou arriba por Quincy e Núñez nas bandas, Canovio media punta e Perera ese que lanza dianteiro. O Cádiz ten as mellores ocasións, dúas claras co mesmo protagonista, Dani. A primeira, erro de Lequi, centro de Lobos, e Dani remata alto. Foi unha tarde de numerosos erros defensivos celestes. E a segunda ocasión de Dani, mal Roberto Lago, non se entende Lequi e Pinto, e erro inocente do dianteiro. Foi a máis clara da primeira metade. Secuencia de erros defensivos e ofensivos. O primeiro acto no Ramón de Carranza pecha cun lanzamento de falta de Mario Suárez. A intención era boa. Mario Suárez foi a parella de Vitolo no centro do campo do Celta. Descanso. Faciana de preocupación de Calderón, técnico do Cádiz. O comezo do segundo tempo foi semellante. O Cádiz ten máis a pelota, pero o primeiro lategazo é do Celta. Lanza Quincy. Parou Coque Contreras. O equipo local busca o gol. Tenta nunha volea Raúl López, ex do Racing de Ferrol. Gustavo López, símbolo do celtismo noutros tempos, foi suplente no Cádiz e aparece nunha segunda metade na que o Celta rozou o gol con accións de estrategia. A balón parado. Saca Canovio, testada de Rubén. Faltaba definición arriba e máis seguridade atrás. Minuto 16. Erro de Rubén e gol de Dani. Regalo defensivo do Celta. E que el recolle o regalo un dianteiro pillo. Dani. Era a primeira aproximación do equipo local. Primeira aproximación, primeiro erro defensivo da segunda metade e gol, 1-0. O Celta contraataca ese gol con accións de estrategia, córner e testarazo de Núñez. E no minuto 26, saque de falta, quen golpea e Canovio, pasea a pelota pola área e peitea Pereras. Gol do empate. Celta saca de rendemento a estrategia. Golpea Canovio e aloumiña a pelota o dianteiro Perera. Mais foron 3 minutos tolos. O pouco de empatar o Celta, outro erro defensivo e segundo gol do Cádiz. Pelota que recolle na banda Enrique. Dobra Cristian. Centro. Non chapa Pinto. E gol de Dani. Outro regalo defensivo, aínda que este cargado de polémica. O colexiado catalán Miranda Torres ben podía ter asubiado man de Dani. Non falta Pinto, pero si man. Vexan como controla a pelota dianteiro. Minuto 30, segunda metade. 2-1. O Celta apreta, o Cádiz metese atrás. E as ocasións, a balón parado. Ese lanzamento de Perera. Unha falta que saca o uruguayo Canovio. E quen mete os puños é Coque Contreras. E quizáis a máis clara, minuto 89 de encontro, 44 da segunda metade, preocupación local, falta que saca Canovio e testarazo de Rubén. Claro que no contragolpe chega a sentencia. En apenas 20 segundos a pelota pasa dunha a outra portería. Mais o Cádiz ten máis definición arriba, máis pegada. Acción de Lucas Lobos e gol de Gastón Casas.
Xogada que comeza nos pés do Celta. Remate de Rubén. E contragolpe local. A velocidade e a frescura de Lucas Lobos ante Canovio. E logo a definición arriba do arxentino Gastón Casas. 3-1 no Ramón de Carranza. E fin, a xeira exitosa da era López Caro.